aquí de volta falando de incendios e de política agroforestal. Marchábamos a publicidade dicindo que íbamos a pasar a pelota no tellado de Uxío, presidente da Mancomunidade de Montes de Vigo, para ver si logo deses incendios, pois a Mancomunidade neste caso sentíase un pouco abandonada por parte das administracións ou tamén falta un pouco de gañas, de forzas para retomar a posta en valor do monte. Si dende entón ata agora hai ilusión, hai a fouteza que dería no fútbol para superar cando as cousas veñen en mal dadas. Ben, a ver, eu comentaba con motivo do primeiro aniversario. Efectivamente, nos sentimos abandonados, sobre todo pola Xunta de Galicia naquel momento. Que ninguén da Xunta de Galicia nos dera ninguna chamada para preguntarnos como fora e tal, é significativo. Teño que dicir que posteriormente modificouse, logo falarei del. Teño que dicir que dentro da Gracia houve cousas positivas, que haber unha parte importante da sociedade que se involucrou, que é dicir, colectivos, empresas, xente en particular, que é dicir, xuventude, xóvenes, nenos dos colegios. Moita iniciativa social. Moita, que é algo positivo, porque dices ti, bueno, cara ao futuro, bueno, pois temos aí cousas positivas. O Concello se involucrou desde o principio, botou-nos unha man no ciscao de palla para evitar erosión e tal, que decir, en ese sentido non temos nada que obxectar. Con respecto á Xunta, como dicía, nos sentimos abandonados, teño que dicir que posteriormente se deberon de dar conta do seu erro. Eu creo que ten que ver co novo concelleiro, que, por certo, vive en Vigo. Ainda que vive, eu creo que ven a dormir a Vigo, porque aquí en Vigo está pouco. E ao fin de semana marcha por Ribeiro. Pero teño que dicir que vannos facer unha inversión nas parroquias afectadas por lumes de 1.300.000 euros, que é unha inversión importante, que, claro, ten os seus trámites. Estamos pasando documentación para redactar proxectos, empezar a traballar nas anualidades 19, 20, 21. Por lo tanto, en ese sentido, creo que é positivo, e creo que os pasos que está dando a Xunta dende aquela me parece que van un pouco no camiño de cambiar algo, porque xa era hora de que se cambiara algo, non? Pero con respecto á propia sociedade, eu creo que o problema é que houve moita colaboración ao principio e depois vais apagando, quer dizer, temos que entre todos ser capaces de manter entre os ecologistas, técnicos, manter que a xente siga aí apoiando, porque efectivamente, como ben dicía Juan, é unha cuestión de todos, que as comunidades nós temos que facer a nosa labor, estámosla facendo, pero é unha cuestión de apoio de todos. E máis, eu quero recordar que aos poucos días dos lumes, nunha reunión que tuvemos na alcaldía, e creo que este é o momento, porque estamos en campaña electoral, eu creo que os lumes teñen que empezar a ser cuestión de Estado. Que eu dunha puñetera dunha vez os partidos políticos non se pode facer política cos lumes, que igual que no seu día no terrorismo ou igual que agora na violencia de xénero, os lumes teñen que ser unha cuestión de Estado. Temos que estar todos empurrando a prol de evitalo, de tomar medidas encaminhadas a evitalo. Porque agora é cortalumes, o que falábamos antes do eucalipto. O eucalipto que non pode ter continuidade, é unha barbaridade. O eucalipto pode estar aquí, se depois tes unha franxa de frondosa e volves a ter eucalipto, e tes pino, e tes non sei que, se tes un monte ordenado e as súas distancias de seguridade, non hai peligros ningún. Os peligros... Que pasa? Que o monte non se prepara en 2 anos, o monte falamos de 30, 40 anos, como decía Antón Lois, por lo tanto, temos que ir dando pasos, apoiados polos técnicos, que son os que coñecen, e ver os pasos que veamos que vayan encaminhados a evitar isto dentro de 7 anos, de 14, de 21. Falase moito do... Eu quería complementar un pouco o que decía o Xío, porque el non o vai decir, pero podo decir eu que podo ser máis imparcial. Eu creo que o caso de Vigo, o caso da Mancomunidade de Montes de Vigo, é un caso a avaliar, digamos, como sucedeu o incendio, cales foron as reaccións. Eu creo que hai que facerse a pregunta, eu teño a miña opinión, a miña resposta, de como que a mancomunidade estuvera constituída, que as comunidades xa estuvieran funcionando, que as comunidades xa estuvieran facendo un traballo social, que a cidadanía axudou a que a cidadanía tuvera que facer, porque había a comunidade tomou un liderado, eu creo que ademais, xa digo, un caso, digamos, de estudo e de estar orgullosos de como tamén demostrar que ás veces non é só que o monte este ben
para poder resistir mellor os lumes, sino que ademais a sociedade, as comunidades estén organizadas, teñan os seus plans de futuro, é outra garantía. Lamentablemente en toda Galicia iso non ocorre, temos zonas que son, digamos, periódicamente afectadas por lumes onde a dinámica poboacional é distinta, as comunidades non están ben constituídas, e podemos falar da montaña de Ourense, de Cualedro, de Entrimo, zonas que están tendo incendios tan graves como poda ser estes, que a sociedade non os percibe tan perto como percibiu o de Vigo, pero ademais tamén as comunidades non teñen xa unha capacidade de liderado como se ten aquí en Vigo. Por tanto, temos que facer tamén o esforzo, non só do punto de vista técnico forestal, que a mí me conviría ou sería capaz de facer, sino tamén social, de manter as comunidades vivas, porque van a ser os axentes que podan mudar as cousas. Ao final, alguén ten que facer as cousas, alguén ten que liderar, alguén ten que chamar as portas, aínda que sea para que lle digan que non, pero ten que insistir chamando, e ten que propoñer, e creo que aquí, xa digo, é digno de louanza todo o traballo que estuvo facendo a mancomunidade, cada unha das súas comunidades, foi moito porque se antes xa se estaban facendo cousas, a xente se organizaban as carreiras, a xente xa estaba percibindo dende Vigo que eses montes tamén eran un pouco seus, aínda que non foran os comuneiros. Falabas antes, Juan, de que de media necesítanse uns 7 anos para a recuperación da biomasa que ardeu. É unha media. É unha media, obviamente. Pero logo hai outra derivada, obviamente, máis aló da perda da biomasa, é a perda da biodiversidade. Antón, canto tempo fai falta para que máis aló de que os 3 anos de haber un incendio, cando un pasa por ali e ve de novo verde, ve de novo árboles, e saca unha fotografía e está casi como antes, digamos a simple vista, realmente o que non se ve está igual que estaba hai tempo. Si é que algún día se pode recuperar, que non o sei. E que a sucesión ecolóxica das especies é moi complicada. Influen moitísimas variables, o tipo de cuberta vegetal que tiña, o nivel de biodiversidade previa, a existencia de núcleos arca de Noé, é dicir, zonas perimetrais ao incendio que estiveran ben conservadas, que poden servir de reserva para que se colonicen, pero que empeza a base, o que comentábamos con Juan antes, é dicir, a propia base é o fundamental. A capa de terra fértil, sobre o que logo se vai a reconstruir todo o demais. É dicir, se nunha sola hectárea de un monte queimado se poden perder 11, 13 toneladas de materia orgánica en unha sola hectárea, é dicir, primeiro se ten que recuperar esa terra fértil sobre que sustentar todo o demais. Despois, evidentemente, deixas aberta a porta para as especies pirófitas invasoras, que son as primeiras beneficiadas de que deixamos literalmente aberta a zona de conquista. Moitas veces especies exóticas, co cal se retrae tamén a diversidade. E, sobre todo, que moitas veces son recurrentes, é dicir, que para decir cando se pode reconstruir toda esa biodiversidade, hai que marcar unha data cero, é dicir, a partir de hoxe, canto tempo vai a tardar. Claro, pero é que en ese tempo, esa mesma zona arde 7 veces máis. E que son incendios sobre incendios, sobre incendios e sobre incendios. A conclusión é, temos que deixar de falar de anos, temos que deixar de falar de xeneracións. O que ardeu en outubro de 2017, a nosa xeneración, dos que estamos aquí sentados, non a vamos a ver nunca como foi antes. O verá a seguinte xeneración. Cando empecemos a entender que ese é o marco temporal, é dicir, a nosa xeneración non vai a coñecer os montes queimados como estaban previamente os incendios. Se queda tamén cunha biodiversidade diferente, non? Porque o mellor chegan novas moitísimo máis especies. empobrecida. Dende logo, moitas especies desaparecen, é dicir, perden o refugio, perden a súa capacidade de alimentación, son a súa vez presa máis fácil para os depredadores. É dicir, o que nos atopamos é que, inda que a percepción sexa un manto verde, ou se vamos por Chandebrito, por as neves e tal, o que vamos a ver é unha alfombra verde. É dicir, a percepción é, aquí non pasou nada, claro, pero é que estamos vendo o decorado. Se vamos a ver os personaxes, moitos personaxes xa desapareceron, non están. Iba a preguntar a Uxío, se vos tedes esa percepción de que a biodiversidade que había nos montes de Vigo, os pasariños, o resto dos animais, tedes constancia de que hai menos riqueza medioambiental. Sí, eso é evidente, que quen ande no monte, pois o ve perfectamente, como Antón Loi, non?
Pero bueno, efectivamente, quer decir, o que temos que, volvo a decir, agora unirnos todos e remar todos nunha dirección con apoio basicamente técnico, porque alguén nos ten que orientar hacia onde ir, que non podemos empezar a dar paus de cego, verdad? Entón, cos técnicos que teño que agradecer a colaboración da universidade, porque sempre estuvo aí colaborando con nós e ofrecéndose a colaborar, para que, efectivamente, os pasos que pouco a pouco vayamos dando vayan encamiñados a que a próxima generación, os nosos fillos e os nosos netos, pois vexan que eso volve a estar nunha situación aceptable. Aí, do punto de vista, digamos, do que é a recuperación do ecosistema, tamén temos que un pouco fuxir das historias lineais. Isto non é volver como no xogo da oca, que volves a casilla e tal, e vas volver pasar outra vez pola mesma casilla. É dicir, o impacto, o efecto, pode facer que a evolución vaya por outro sitio distinto por onde estaba indo. Isto é como o río, que nunca é o mismo cando pasa, non? No, digamos, hai exemplos moi claros, incluso mesmo futbolísticos, non? O xogador que ten unha grave lesión e cando volve xoga de maneira distinta. Nos vai pasar o mismo no ecosistema, non ten por que ser malo. É dicir, o que temos que conseguir é que o resultado final ou a estabilidade que conseguimos ao final sexa boa. Pero é posible que non volvamos a ver nós por tempo o tema como estaba, pero mira o que llegan despois, van ver cousas distintas. Porque mudaron o entorno mudou e os períodos de recuperación incluso mesmo podense nodar, porque ás veces estás perdendo un chan que estaba de fai centos ou milleiros de ano. E o chan depende da vegetación, se mudas a vegetación, muda o chan. É dicir, non é unha liña que volvamos un paso para atrás de cando tardamos en recuperar, senón que volvemos a un lugar dende onde tenemos que recuperar un ecosistema o máis diverso posible, o máis productivo posible, porque ao final tamén hai que conseguir fixar a actividade económica que vai a garantir, digamos, a xestión do propio espacio, o lecer, no caso de montes como o que temos na cidade, que ten un potencial enorme para o benestar da cidadanía, é dicir, temos que conseguir obter outra vez todos eses beneficios que nos estaban producindo o entorno rural da cidade, pero mellor non ten por que ser o mismo do que viñamos, e tampouco hai que empecinarse en recuperar exactamente o que había. Temos que mellorar a situación que nos atopamos neste momento despois dunha crise como esta, elevalo da maneira, digamos, máis, entre comillas, rápida, pero máis segura hacia donde creemos que debe evolucionar o ecosistema neste caso. Falaba antes, Antón, que sabíamos tamén quen era, polo xeral, o incendiario. Eu pregúntame tamén se hai que actuar dende o punto de vista penal, que é un debate que está en riba de mesa, de que si as penas son escasas, de que si hai que mudar o Código Penal para equiparalo con outro tipo de delitos. Bueno, se vos pensades que esa é tamén parte da solución ou non é máis que un parche que, bueno, pois desvía a mirada, non sei. Sí, tamén é outra das discusións recurrentes, é dicir, sobre todo despois de oleadas de incendios, sobre todo que teñen así, que generan moita alarma social, sempre hai algunha declaración política de que a partir de agora vai haber unha tolerancia cero cos incendiarios. É dicir, é que antes había tolerancia cos incendiarios. O sea, como que vai haber tolerancia cero? Claro, se partimos da base de que ni sequera hai un servicio unificado e unha coordinación de moitas veces as forzas de seguridade, é difícil. A partir de aí tamén é que o perfil do incendiario tamén é moi variable. É dicir, o clásico loco, o sea, o pirómano, porque un enfermo mental que se lle dá por plantar lume, existe, pero é residual. O que hai é o que planta lume deliberadamente por un determinado interés, un abanico de intereses inmenso tamén que hai detrás. Brigadistas, non? Tamén sí, as brigadistas. Acontecía hai pouco, me parece que era en Cantabria, non? Que detiñan o xefe dunha brigada, que decir, porque por temor o mellor, curas párrocos, amas de casa, decir, a perversión da economía do monte queimado tamén, pero tamén dentro da incidencia humana, o que sí está claro é que é absolutamente excepcional que un monte arda solo. É dicir, sempre hai unha actividade humana detrás. Outra cousa é que esa actividade humana sea deliberada por plantar, e o que sí notamos nas últimas estadísticas é que estábamos minimizando os incendios provocados pola acción humana, pero pola negligencia
É dicir, a típica queima que cando sabes que estás en perigo de risco extremo de incendios, o paisano que o leva facendo toda a vida, nunca pasou nada, e sigue plantando lume nunha esquina da leira para o desbroce. Só quixen facer un churrasco. E claro, ou quentar chourizos e tal. Entón, esa negligencia, é dicir, contra o delincuente, é tremendamente difícil, sobre todo por unha cuestión da a carga da proba. Como non o pilles coas mans na masa, é dificilísimo probalo. É claro que hai que incidir en eso tamén, pero sí que podemos actuar contra as negligencias. Eso parte, dende logo, da palabra clave, da educación, é dicir, que deixemos de entender que o lume é unha ferramenta de xestión das leiras e do monte. Entón, ir rematando con esa cultura do mundo. Entón, se polo menos a parte da negligencia, que é a máis sencilla, o podemos evitar, o porcentaxe de incendio se vai a reducir espectacularmente, pero as medidas de educación e de concienciación da sociedade tardan en dar froitos. E, sobre todo, tamén que cando falamos de educación ambiental para concienciar a cidadanía, temos tamén unha variable a ter en conta. Sempre hai unha declaración política que di que é absolutamente fundamental a concienciación da sociedade. Fundamental. Cantos recursos se dedican á concienciación da sociedade? Nada. Dice, vale, a sociedade se ten que concienciar, pero sola, pola súa conta, non se dedican recursos. E cando se dedican recursos, que facemos? Bueno, pois imos aos coles a darlle unha charla aos nenos, decirlle, ai, que pena que se quema el monte, que arden os pajaritos. Dice, vamos a ver, cantos nenos e nenas lle plantan lume ao monte? Pero vamos a ver, necesitamos actuacións de sensibilización, concienciación e educación, pero para as persoas adultas, que somos as que hoxe temos incidencia para resolver o problema. Por suposto que tamén hai que traballar con nenos e nenas para as seguintes generacións, pero non olvidemos que os nenos hoxe non están plantándolle lume ao monte. Sí. O que dicía eu dos criminais, da xente dos piromanos que pon. Hai que endurecer o Código Penal, pensas que iso é unha solución, da que se fala sempre, de tolerancia cero, cando hai un incendio. Eu coincido con Antón Lois que decía antes, porque o problema é que, desgraciadamente, vemos na Xunta de Galicia, cando foi a ano e medio, falando dunha trama. É unha trama, é unha trama. Non é unha trama. O problema é que son moitas tramas. Se fora unha trama, era fácil de seguir. Son moitas cuestións que influyen, que uns por incidentes, por accidente, por intereses, que entón, eu volvo a repetir, é unha cuestión de Estado, porque no seu día, no 2006, estaba gobernando un partido político, entón armouse que se era unha trama para perjudicar o BNG no seu día, no bipartito, agora se a culpa, que se ao final nos evadimos nunha trama, que lle vamos facer? É unha trama? Non. Quer dizer, os pasos que daremos a partir de xa teñen que ser con sentido común e encaminhados a evitalo. Eu teño que dicir que en Vigo, por un lado, temos o Concello traballando no Anel Verde, que nos vai garantizar unha defensa, efectivamente, nas vivendas. Me consta que o Concello xa ten adxudicado a unha empresa para empezar a facer actividade nos 50 metros pegados ás vivendas xa actualmente, porque ten razón Antón Lois, que o problema é que case a mitade das propiedades privadas non se sabe de quen son, non se sabe de quen son os donos. É un verdadeiro problema para as administracións que son as que teñen que tomar medidas. E, por outro lado, estamos traballando coa Xunta de Galicia. Eu teño que dicir que o novo director xeral, José Luis Chan, que a parte do diñeiro que vai meter en Montes Queimados, estamos traballando en líneas de defensa pasiva pensando no futuro, que estamos intentando que busquen partidas económicas para traballar nos lindes con Nigrán, nos lindes con Mos, nos lindes con Redondela, de forma que se facemos unhas líneas defensivas de defensa pasiva decentes, podemos evitar que o lume nos veña de Nigrán a Vigo ou que vaya de Vigo a Nigrán. Por lo tanto, aí quen ten que traballar e, efectivamente, somos as comunidades que estamos dispostas a ofrecer o terreno e a colaborar, e a Xunta de Galicia que ten que facer as inversións correspondentes. Eu creo que, de verdade, igual é pouco que se está cambiando, podía ser máis rápido, pero dá a impresión de que se está cambiando o chip para ben. Facer do monte galego en xeral un valor económico que sexa interesante, rendible a nivel industrial, máis alo de eucalipto, obviamente, senón outro tipo de especies, facer que o monte galego de cartos haxe unha industria detrás, é unha solución ou somente ese polo en intereses especulativos de máis alo do eucalipto, 3, 4 especies, pero perderemos tamén toda a riqueza que hai? Pregunto. A ver, hai experiencias de comunidades de montes
que apostan pola multifuncionalidade do monte, é dicir, con repoboacións mixtas, con diferentes especies, algunhas pensando no valor da madeira, outras pensando no valor dos froitos, outros de castiñeiros e demais, que apostan tamén por compasinala con gandeiría extensiva, de calidade, hai experiencias de cría de porco celta en semilibertade e demais, xunto co valor recreativo, xunto coa inoculación con micorrizas para explotar a produción de fungos. Todo isto sumado xenera emprego no rural, fixa poboación no rural a través de sociedades mixtas, participadas. Esa multifuncionalidade, claro que fai rendible o bosque, e dende logo, sen ningunha dúbida, un bosque que ten unha rentabilidade social e económica non arde. Non arde. Este desbrozado como un campo de golf ou non este desbrozado como un campo de golf, si realmente xenera riqueza e fixa a poboación rural nesa zona, ese monte non arde. Juan. Bueno, digamos, non ten duda. Temos máis de 2 millóns de hectáreas forestais, o de vocación forestal, unha vez descontada a agricultura e as zonas urbanas. Temos que darlle un camiño en todo o seu senso, a ver que hai áreas de importancia prioritaria para a conservación que hai que conservar, pero que tampouco se conserva gratis nin só mirando, é dicir, de feito hai que facer cousas nelas, e vamos ter que pagar por manter tamén o medio en condicións, incluso mesmo agora, vista desde as cidades, de seguridade para as propias áreas urbanas. Digamos, temos que conseguir que o monte, como mínimo, pague para seu. É dicir, sexa capaz de xerar unhas rentas que permitan aos seus lexítimos propietarios, o 98% do territorio en Galicia é privado, ben sexa comunal ou ben sexa propiedade particular, desenvolver unha actividade económica que, ademais, poda servir para manter valores culturais, valores naturais e seguridade para as persoas. Porque de nada vale que dende o diario oficial ou dende as cidades e digamos a xente que é o que ten que facer, se non ten recursos para facelo. Pero o tamaño do monte importa, quero dicir, porque hai moitos propietarios, moitas parcelas que están abandonadas porque os propios propietarios non saben ni que son donos delas. Ou, sí, teño algo ali no monte, pero non me interesa. Habería que ir a por unha, como se diga, unha unificación, digamos, parcelaria, é dicir, a que haxa, non sei se menos propietarios ou en todo caso que sexan extensións moitos máis grandes que fan eso rendible, non? Porque ás veces o problema é que eu teño un par de hectáreas ali, non sei que, vale, e aí queda, non? Digamos, a economía de escala en determinados aspectos sempre é un apoio, aínda que eu creo que non é un problema do tamaño da propiedade, é un problema do que nós somos capaces de organizarnos a súa xestión. De feito, a propia tenencia da propiedade da terra que temos en Galicia, pola que loitaron os nosos devanceiros, porque o acceso á terra en Galicia foi despois de moitos séculos de loita, que agora nós postmodernistamente estemos dicindo que xa non nos fai falta a terra. Eu creo que algún dos nosos antepasados ainda se pudera se levantaba da tumba e nos daba ben, non? Porque eles loitaron por ter a capacidade de poder alimentarse xestionando a propia terra. Ahora nos parecenos que non nos fai falta. Por tanto, creo que mesmo o minifundio, que dá moitos problemas do punto de vista da economía de escala, é unha característica da terra, é como o granito. Pode haber outras rocas distintas con outra fertilidade, pero temos o granito, temos que traballar con esa circunstancia. Co minifundio vamos ter que traballar igual, non se vai solucionar. E mesmo algunhas das solucións, se agora puderamos, outro día ironizaba eu que con esa posibilidade, regalarlle todas as fincas particulares ao jeque de Dubai, o minifundio desaparecería e non estaríamos en mellores condicións. Por lo tanto, o problema de como nos organizamos e como aprendemos a ter instrumentos que nos permitan organizar a propiedade particular e fomentar que as comunidades veciñais, que é un modelo de xestión da terra específico e cunhas posibilidades enormes, sexa capaz de desenvolverse. E se o problema é organizarnos, porque temos unha certa productividade para moitos usos da terra, temos a posibilidade de repartir as rendas que deso se xenere, temos exclusivamente un problema de organización e de marco. Por lo tanto, temos que traballar no marco e na organización. Non temos, dicir, laiarnos do minifundio non deixa máis que ser botarlle berros á lúa. É dicir, temos que ser capaz de organizarnos para ir dándolle solución a esos. E hai usos para os cuales o minifundio é pequeno e hai outros que non o é. E tamén vai dar oportunidades de realizar determinadas explotacións normalmente máis agro que forestais, en algunhas áreas, que non necesitan unha base territorial moi amplia.
Pois un último minuto para que peche este debate, Uxío, respecto deste último que estábamos a Pois falar. nada, eu invitar a sociedade galega a que a través das comunidades de montes, veciñais, grupos ecologistas, universidade, que en colaborar todos para colaborar xunto coas administracións para que de unha vez por todas se faga un cambio na xestión forestal por parte basicamente da Xunta de Galicia, que é a que ten as máximas competencias, e evitar que nos próximos anos pois sigamos tendo daños como este. Pois con este último mensaxe rematamos este debate. Uxío González, presidente da Mancomunidade de Vigo, moitísimas grazas. Antón Lois, membro do colectivo ecoloxista Amigos da Terra, tamén grazas. E Juan Picos, ingeniero forestal da Universidade de Vigo, tamén, por suposto, moitísimas grazas. Tamén a vostedes pola vosa presencia ao outro lado do televisor. Agardamos a vindeira semana con un novo Vigo a Debate. De que entón sexan felices.